Dende moito antes das 12 do mediodía, hora de inicio do pleno, numerosos veciños dabanse cita ás portas do Concello para asistir ao debate da moción de censura. Xa no exterior se percibía a crispación presente no transcurso da sesión plenaria, con constantes interrupcións nas intervencións dos concelleiros e mesmo algún incidente entre o público que acabou cunha das espectadoras desaloxada. Aínda así, a entrada ao Auditorio Vello foi ordenada e regulada pola policía local presente durante toda a sesión para evitar posibles disturbios á vista do caldeados que se atopaban os ánimos. A xa alcaldesa, que accedía ao salón de plenos como candidata, foi recibida con aplausos e arroupada polos membros do seu grupo, aínda que tamén se escoitaron apupos do público contrario á moción. O rexedor Saínte tamén levou a ovación de boa parte do público, mentres que o voceiro do PBBI foi recibido ao berro de traidor e vendido. Ademais de numerosos veciños, entre o público atopábanse deputados provinciais autonómicos de ambas as súas formacións, así como o senador do PP, Manuel Ruiz, e o deputado nacionalista no Congreso, Néstor Rego. Tras a constitución da mesa de idade, o concelleiro popular Ramón Doval deu lectura ao texto da moción. Os seus promotores explicaron os motivos que lle levaron a presentala, aludindo á parálise e falla de transparencia do goberno. Pola contra, BNG, PSOE e os dous edís non adscritos defenderon o seu labor á fronte do Executivo durante estes 2 anos, nos que destacaron a capacidade de diálogo e cesión en prol do interese común de Ribeira. A primeira en tomar a palabra foi a voceira popular, que defendeu a lexitimidade da moción, que cualificou como un acto de responsabilidade para devolver a Ribeira á senda do progreso. Hoxe comparezo ante este pleno co convencemento profundo de que Ribeira merece un cambio. Unha moción de censura non é un xesto menor, é un acto lexítimo, democrático e profundamente responsable. Hoxe estou aquí non por ambicións personais, nin cálculos partidistas. Hoxe estou aquí non por ambicións personais, nin por cálculos partidistas, senón por o meu compromiso cos veciños de Ribeira. Pola contra, o alcalde Saínte insistiu nos intereses partidistas que se agochan tras esta moción, acusando de traizón os seus ex-socios de goberno e de corruptores aos populares que alentaron este pacto. Pois ben, se reparan para eses rostros, verán as caras da traizón, non só ao goberno de Ribeira, senón tamén ao seu propio electorado. Pois neses rostros, gárdase a corrupción, os corruptores que conseguiron facer unha moción de censura que non se sustenta en ningún motivo obxectivo. Especialmente crítico foi o voceiro socialista Fran Suárez Puerta, acusando os edís do PBBI de aceptar prebendas e subornos para desaloxar o tripartito do goberno. Si é verdade o que se decía de que se daban cartos ou se facían todo tipo de prebendas, que fixaron? Superon a aposta? Porque fai 2 anos só intentaban conseguir a 1, ahora conseguiron a 3, polo tanto imagino que o precio será moi alto. Acusacións que o voceiro do PBBI negou, responsabilizando o BNG da ruptura do acordo de goberno por antepoñer os intereses do seu partido ao ben xeral da cidadanía. Este gobierno municipal, que empezó en julio del 2023 y que acaba hoy mismo, no por traición del Partido Ordenanza Independiente, como nos ha culpado en los últimos días, sino que llega a su fin por incumplimiento reiterado del Gobierno por parte del bloque nacionalista gallego. Porque le recuerdo que este era un tripartito, señor Perrabarral, no una mayoría absoluta del bloque nacionalista gallego. Os dous edís independentes, Juan Luis Furones e Tania Redondo, tamén tomaron a palabra para explicar os motivos que lle levaron a non secundar a moción. Este proxecto que iniciamos no ano 2023 naceu dun compromiso claro: impulsar a Ribeira cara a un cambio positivo. Cambios na organización da cidade, non apoiar cortixos nin pleitesías, non vender os dereitos como se foran favores.
e, sobre todo, manter a lealtade nas nosas palabras.